Ola, boa tarde a todos e todas as que nos estades escoitando ou vendo a través deste stream. Xuntámonos hoxe aquí para falar de cultura e para iso xuntamos a diferentes persoas relacionadas coa actividade cultural de Ourense. Entón, nada, vou comezar presentando pola miña dereita. Temos a Isabel Pérez, que é profesora de latín e grego e ex-concelleira de Cultura na cidade de Ourense e co-BNG. Temos a Diego Cigala, educador social e músico. Temos a Nate Borrajo, narradora e actriz. E, bueno, cara a miña esquerda temos aquí a Luís Seara, candidato de BNG á alcaldía de Ourense. E, por último, a Anxo Varela Pruden, tatuador e ilustrador. E, bueno, eu, que son Ira Losada, son estudante e creadora de contido digital. Bueno, pois, para comezar, eu quería preguntarvos pola importancia da cultura. Eu creo que a cultura é algo que... Bueno, que primeiro, ao que é a súa definición, pode verse un pouco, bueno, diluída, pode verse de que a vexa dunha maneira, de outra forma, tamén a súa importancia. Entonces, quería que vos, como persoas que sodes activos na cultura, que me digades, pois, como vedes a cultura. E cal a importancia que vedes, pois, como motor social e económico. Por exemplo, empeza ti, Nate, se queres. Hola, boa tarde. Que pregunta, non? Que é a cultura? Eu creo que a cultura nos envolve a todas, forma parte da sociedade, non? Creo que a cultura podémola entender de moitos tipos. Hai cultura artística, hai cultura de consumo rápido, hai cultura de entretemento, que tamén está ben, tamén é fabulosa. E logo temos a cultura popular que nos arrastra e nos di de onde vimos, e logo está a cultura que nos acompaña e que nos envolve como sociedade. Entón, para min, cultura e educación, por exemplo, están moi ligadas. Para min non sería viable pensar en cultura sen educación, e creo que a cultura se construe entre todas, non? Creo que hai que construir entre toda a cidadanía, non? Crear o noso propio ecosistema cultural. E iso leva, por suposto, unha participación activa de toda a cidadanía, de todas as idades, e pensar, non? Pensarmos o que está feito e por onde podemos tirar, non? Agora estamos en maio de 2023, pero non é algo que haxa que inventar moito, non? Temos que sentir, fundamentalmente. Para min a cultura é respirar. Pois casi o mesmo. A cultura eu creo que é casi motor e lubricante dunha sociedade. Xa dende principios da historia está máis que demostrado que sin a cultura unha sociedade non avanza nin evoluciona, e en xeral, en termos xerais, pois eu creo que é vida que para que a sociedade avance e as persoas se desenvolvan como mesmas persoas, leven a cabo pois os seus obxectivos vitais. Sin cultura, me parece a min, ou desde a miña perspectiva, que é algo casi imposible. Entón, a importancia da cultura eu creo que é básica e primordial en todos os ámbitos da vida en xeral. A cultura, para mí, ademais de todo o que acaban de decir os meus compañeiros, é un dereito. É o dereito que teñen todos os cidadáns a poder participar no ámbito cultural e que as administracións públicas, neste caso o Concello de Ourense, lles dea os cauces adecuados para que esa participación cidadá, ese dereito que temos os homes e as mulleres que vivimos aquí, sexa respostado pola propia acción municipal. Pero que, ademais, a cultura engloba todo, e a cultura é absolutamente todo. A cultura ten que entenderse de xeito transversal, porque tamén hai unha cultura urbanística, hai unha cultura deportiva. A cultura abrangue a todos os aspectos da nosa vida. Ten que ser transformadora e colaborar á transformación tamén dos individuos. É moi importante a educación cultural, e tamén temos que destacar que a cultura é un espazo xerador de riqueza e de emprego, como queda demostrado naqueles cidades, naqueles espazos onde a cultura é quen de transformar tamén económicamente as cidades. Bueno, pois a verdade que
cando falan xa tres persoas e din moitas cousas que un vai decir, todo é máis complexo, pero en todo caso a cultura representa o patrimonio, é a base para determinar o futuro, a cultura modela a identidade das persoas e favorece a cohesión social. E tan é así que o ser humano, desde que decidiu baixar da árbore, decidiu vivir en sociedade, porque o ser humano é un ser social e necesita de persoas para poder relacionarse. Esa relación acabou construindo grupo e esa entidade, ese grupo, acabou determinando que hai tamén unha cultura propia. Por tanto, a cultura queda claro que é un factor social de primeira magnitude. Decía antes Diego, e comparto, que a cultura é para o ser humano como oxígeno. Necesitamos oxígeno para respirar e necesitamos cultura para vivir. E a cultura, ademais de un elemento democratizador que iguala as persoas independentemente da súa condición social, tamén é un elemento de unha importante magnitude económica. A cultura xera riqueza, crea dinamismo económico e social. E nós, por exemplo, e unha das cuestións que temos como bandeira, para nós é importantísimo, dentro desa idea transversal de acción de goberno, e algo apuntaba ahora Isabel, é absolutamente necesario colocar as persoas no centro das políticas, recuperar os espazos para as persoas, na medida en que recuperamos os espazos, na medida en que humanizamos eses espazos, estamos contribuindo á dinamización económica e social. Por tanto, claro que é un factor social importante, pero tamén é un factor económico. Hai un dato que creo que é enormemente relevante, que é que a cultura aporta o 3% do Produto Interior Bruto ao noso país, a Galiza. Por tanto, estamos falando de algo moi serio. A maiores dá traballo directamente a máis de 35.000 persoas, por suposto indirectamente a moitas máis. Entón, por tanto, hai que coidar a cultura, porque a cultura é fundamental para o noso desarrollo persoal, pero tamén para ser a riqueza e benestar. Bueno, eu creo que a cultura é basicamente comunicación. Tú, por exemplo, se pintas algo na casa, ata que non ensinas a alguén e non produces certo sentimentos nesa persoa que o recibe, pois esa cultura non existe, algo que se comparte. Comunicación, para min, é unha das máis importantes, non? E sobre o que decía Luís da xeración de riqueza, creo que tamén a cultura é algo que atrae e que fai que a xente tamén se quede no país, non só me refiro á mocidade que sexa máis creativa, senón que a mocidade que, ainda que pois o mellor non faga arte, sí que consume ese tipo de arte, de cultura, festas, o que sexa. Non sempre falamos do tema de que necesitamos traballo digno para a mocidade, para que a xente quede no país. E sí, por suposto necesitamos traballo digno, salarios dignos e xornadas dignas, pero tamén necesitamos que a xente vexe interesante quedarse, ter un ocio de calidade e poder acceder á cultura, sexa o que sexa, concertos, videoartes, todo tipo de exposicións. E creo que a cultura é moi importante nese sentido, tamén para atar a mocidade ao país, bueno, atar amablemente, quero decir. Pero bueno, sí, eso creo. Sí, se me permites, hai unha cuestión que para que nos demos conta da enorme relevancia que ten a cultura, non? Acabamos de pasar todas e todos por unha situación que ninguén podía imaginar, que foi unha pandemia. Bueno, pois, durante a pandemia, ese consumo de cultura, en todas as súas variedades, para moita xente foi un bálsamo, foi, digamos, a solución a moitos problemas, non? Por tanto, benvida a cultura, non? Porque ademais de xerar riqueza, de crear dinamismo social e económico, contribúe tamén a facer unha sociedade máis igual e máis libre. Sí, eu creo que tamén, bueno, recollendo un pouco que dixestes todos, a cultura é un espazo tamén que está aberto á diversidade, que se abre para que as persoas poidan ser como máis libres, e que é moi importante, pois, como decían antes, que naza tamén dentro popular e esa cultura popular, pero tamén que dentro dos propios gobernos tamén se den eses espazos ou se dé, bueno, ese lugar para que a cultura se poida crecer e poida darse, non? Porque, bueno, moitas veces aquí falamos de moitísimos xa tipos de cultura, a veces parece que cultura, pois, o mellor son ou cousas aburridas ou son só como festas e orquestas e cousas así, e cultura son moitas cousas, e eu creo que o necesario é que haxa de todo e que haxa un balance, pero, bueno, sobre todo,
que ao final eso velo tamén como que é un motor social, que é un motor económico moi importante e que moitísima xente vive da cultura e pode vivir. Eu creo que é algo básico para que unha cidade se poida manter e, sobre todo, tamén o que decía Prudence, de que veña a mocidade, que a mocidade quera quedarse, porque creo que é algo que activa, ao final, non? Que mantén activa a xente. Claro, bueno, tomo a palabra Sí, outra vez, retomando o tema do dereito, non? É un dereito como a sanidade ou como a educación, non? E logo está o tema dos espazos, non? A cultura non ten por que ser nun espazo pechado, nin ten por que ser eso nun auditorio, non? Falo como espectadora tamén, que eu agora son moi consumidora de cultura, ansiosamente desexo ser espectadora, estou moi expectante. E tamén creo que hai escenarios naturais na nosa cidade que son fabulosas, non? Que son as prazas, as rúas, son os encontros, e o propio río, o propio medio, non? Que nos ofrece a cidade, creo que é fabuloso, non? Que non se ten que conservar a cultura dentro, senón que a cultura ten que sair e ten que buscar o seu espazo. Hai accións culturais que son máis íntimas, que necesitan un espazo, unha intimidade, unha iluminación, uns medios, pero hai outra cultura que tamén se consume, que tamén é necesaria nas rúas, non? Sair buscar, non? Facer cultivo, non? Facer berberecheira de... Claro. Porque sin visibilización non hai nada, máis no mundo actual da imaxe na que estamos. O que transcurre en espacios pechados sí ten repercusión, pero aquilo que se leva a rúa, dende logo, a dimensión que adquire moitísimo maior. De todas formas, eu creo que Ourense, e se xa nos centramos un poquinho no que a cidade, conta con magníficos espazos, tanto pechados como abertos. Non temos que pensar únicamente en un espazo como pode ser o auditorio ou o teatro principal, senón que hai outros espacios abertos e pechados nos que se pode e debe facer cultura, e algo que defendo e defendín sempre é a colaboración estreita que se ten que manter con outros administracións ou outros grupos ou espazos culturais, formativos, para que eses espazos sexan tamén espazos abertos onde se poda programar culturalmente, non? Eu, dende a miña experiencia, vos podo dicir que cando en Ourense se estaba elaborando un novo pexón, ese pexón que nos retrotrae ata o ano 86 e que ainda non foron quen de aprobar, puxérase o equipo redactor en contacto comigo para que eu les puxera cales eran as demandas de infraestructuras culturais na cidade, e dixen cero. Ourense xa ten demasiadas infraestructuras culturais, hai que polas en valor. Hai que pôr en valor os espazos a carón do río, hai que pôr en valor os espazos, os nosos montes que son tan importantes, hai que pôr en valor espazos de outras administracións, como pode ser e como se fixo nos en Batuta, por exemplo, o Paraninfo do Otero Pedrallo. Hai que colaborar coa universidade, hai que colaborar con educación, o conservatorio municipal. Quero decir que hai que levar a cultura a todas partes, a todas, espazos abertos e espazos pechados, e visibilizala, porque se alguén a ve, se non está, a bota en falla. Claro, é o que me pasa a mí. E logo está esa cultura que chamamos de base, non? Esa cultura que está nos barrios, que está nas aldeas, que rodean a nosa cidade. Bueno, eu falo de Seixalbo, e Seixalbo ten unha vida cultural que intenta buscar, que intenta esta Asociación Cultural Agromadas, esta Asociación de Veciños e Veciñas, está arrimando sempre por revitalizar e por crear, non? E realmente creouse xa unha veciñanza que espera xa ese día, non só a festa do patrón, que tamén, non só o entroido, que tamén, non só a charanga, que tamén está moi ben, pero que tamén espera esa festa dos foros, que espera ese grupo de teatro da asociación, e iso é tamén cultura, iso é tamén cultura. A cultura de base é importantísima,
porque que ademais xenera futuros integradores da cultura, digamos, máis profesionalizada, pero tamén fai caldo de cultivo nos espectadores, porque a cultura é fundamentalmente realízase e faise para transmitirse, non? Sí. Bueno, coincidindo plenamente, non? A cultura é unha creación da xente e o que ten que facer a institución ten que ser facilitador e acompañador, non? Acompañante. Porque hai un asociacionismo cultural de base en Ourense moi potente, autoxestionado, e nós o que temos é que pôr todos os elementos para que podan desenvolver esa actividade nas mellores condicións posibles, non? Facilitando. Facilitar significa pôr as infraestructuras ao seu dispor. Significa non pôr obstáculos cada vez que hai que facer unha actividade na rúa. Estou me referindo a cobrar pois, a través dunha ordenanza que solamente se lle aplica a determinadas organizacións de tipo social e cultural e, ao mellor, as empresariais non. Estou falando dese tipo de cuestións, non? Que ao final, fixadevos que non falamos de subvencións, non falamos de diñeiro, falamos de algo máis, falamos dunha idea completamente distinta, non? Se algo ten demostrado os procesos de humanización nas cidades é que mellora significativamente a calidade de vida das persoas, que aumenta exponencialmente os seus niveis de satisfacción e, por tanto, e en gran medida os seus niveis de autoestima e orgullo. Nós vimos lanzando desde o principio esa frase de que hai que recuperar o orgullo. Eu creo que nestes momentos é unha cuestión absolutamente central, non? En un proceso de degradación política institucional como probablemente non coñecemos. Bueno, pois todo isto é un elemento fulcral en esa recuperación da autoestima, en esa recuperación do orgullo, en esa recuperación dos espazos públicos para as persoas, non? Eu creo que esa é a gran política con mayúsculas, e a min non me gusta falar de outros concellos, non? Porque nós temos que pensar en Ourense, Ourense ten a súa propia realidade, pero é certo que hai sitios en donde se está facendo isto e as probas son, eu creo que, palmarias, non? Sobre o que decides, sobre o tema do desenrolo da cultura de base, as iniciativas populares e particulares, eu a verdade que o que teño unha visión agora mesmo da cultura de Ourense, que como se fora destas películas posapocalípticas, que ves o comezo e dices, hostia, os zombies, tal, en plan Last of Us, o que sexa, non? E dices, hostia, mira a cidade, pero hai árbores na cidade, mira os corzos por aí correndo. Sí, os humanos marcharon, pero sigue habendo cousas. Pois algo así como na cultura, non? Dende, tanto con Jácome como co Pepe antes, non? É un abandono total, pero, sin embargo, como que a natureza busca o seu camiño para, pois, o mesmo a cultura, mediante a xente, o asociacionismo, os artistas, a cultura busca o seu camiño a pesar de todo, e iso é verdade que é a hostia, que para ter en conta e desexar que haxa, pois, novas posibilidades cando sexa posible un goberno distinto. Ademais do fermoso que é, non só para a xente que vive na cidade, xente que ven de fora, da igual que día sexa, non as 4 datas determinadas de masificacións de xente, senón que sempre haxa actos en espacios abertos, e calquer xente que veña de fora e chegue vexa un acto cultural, vexa un concerto, vexa unha exposición de danza ou do que sexa, sempre é fermoso. Eu creo que sempre queda moi ben á vista e ao corazón. Sí, Diego é ese xenuíno representante desa xente que hai en Ourense que está facendo auténticas virguerías con moi poucos medios, non? E, por tanto, eu creo que aí sí que temos que pôr o acento, axudar, sobre todo a visibilizar o traballo que está facendo esta xente, que a mí me parece que é o máis importante, non? Acompañar, darlle os instrumentos, non? E non me refiro aos musicais, sino darlle os instrumentos para que podan desenvolver toda esa capacidade, pero, sobre todo, facer que se visibilice o seu traballo. E, nesa medida, bueno, nós temos claro que unha das cuestións que tamén son fulcrais e centrais na nosa política é o de apoio á produción propia, apoio aos grupos locais que están facendo un traballo absolutamente impagable, non? E que son os que mantiveron o facho, como decía Pruden, da cultura
en estes momentos nos que aquí non queda absolutamente nada. Sí, eu creo que, bueno, que ao final a cultura en Ourense non fai falta forzala e no momento tamén en que se abran un pouco as portas e que se den un pouco, si máis que non haxa barreiras, eu creo que vai a volver a florecer todo. Pero, bueno, por contextualizar un pouco e irnos un pouquiño a que foron estes anos dos que estamos falando en Ourense, tanto os de agora que estamos vivindo ainda actualmente, aos pasados, pois deses, bueno, saber que pasou e, bueno, que pasou tamén antes nesa pequena abertura de portas que houve cando ti estabas de concelleira e que para ver tamén de que somos capaces Ourense, que moitas veces o mellor xa a xente da miña xeración que non o viviu tanto, pois vemos Ourense como un sitio que dicimos, jolín, pois ao final pois non hai tantas cousas, está como máis morto, por decirlo de unha maneira, porque ao final velo morrer, pois bueno, que realmente sí que hai esperanza e que en Ourense sí que se poden facer cousas e que sí que se fixeron cousas. Vou vos contar unha pequenísima anécdota. Unha vez o BNG deixou de ter responsabilidades no ámbito da cultura no goberno local, alguén dixo, literalmente, fixadevos e pensade ben no trasfondo da frase. Agora rematou a cultura do lacón con grelos. Tal cual, Para algúns, o concepto de cultura, dende logo, é un concepto ben cativo. Que é iso de cultura con lacón con grelos? Defender a nosa cultura tradicional, potenciar os nosos grupos propios, apoiar os nosos creadores. Iso é, para algúns, a cultura do lacón con grelos. E, dende logo, creo que, con moitos erros e algúns acertos, o paso polo BNG no ámbito da cultura nesta cidade quiso deixar unha impronta tamén a respecto da defensa da cultura tradicional. É unha parte da cultura. A tradición e o costume é o que nos permite avanzar precisamente, integrar as novas formas de creación. Pero non podemos dar un salto no baleiro, non hai que de repente rematar coa nosa tradición, porque entón estamos rematando coa nosa cultura. Entón daría igual que estiveramos en Ourense como estiveramos en Valladolid. Entón, ese concepto de cultura aberta, precisamente, é o que a algúns lles parecía unha forma de entender a cultura na que sí, estou convencida de que Ourense ten unha cultura tradicional que hai que manter, por suposto, e potenciar, pero que en absoluto é unha visión introspectiva nin minguante da nosa cultura, senón todo o contrario. E eu tamén vos podo decir que no Concello de Ourense e gracias ao Concello de Ourense houbo representación das nosos creadores e creadoras culturais en moitas partes do mundo. Ourense participou nun proxecto chamado Oralidades, no que con 5 cidades patrimonio da humanidade, músicos ourensáns tocaron en Rávena, en Malta. Os grupos teatrais de Ourense tivo unha compañía residente, levaron o teatro ourensán por todo o estado e fora, estiveron en Casablanca, por exemplo. Quero dicir que a cultura que aquí xeramos, aínda que é a nosa cultura, porque debe ser a nosa cultura, é unha cultura plenamente exportável, non? E algúns con ese cativo pensamento restrictivo da nosa cultura, se atrevía a decir todo iso. Quero decir que a cultura ten que ser unha cultura, o decía antes, integradora e ten que ser transversal. Senón non é outra cousa. Ten que atender a todos os pagos, a todos os ámbitos da actividade cultural e a todas as idades e a todos os espazos. Porque non é máis importante realizar unha actividade cultural na Rúa do Paseo porque por ali pasa a inmensa maioría da xente que nun pobo, nun concello da nosa cidade e temos, Nati acaba de dicir, o exemplo de Seixalbo que por libre continuaron ao marxe de todas as institucións realizando a súa actividade cultural e iso é realmente o que nos pon en valor e o que demostra
que Ourense, a pesar de todo, a pesar de esa política destructora, porque hubo, digo así claramente, hubo unha política destructora, bueno, unha política cultural non houbo, porque para empezar, cando se establece unha política cultural, e é necesario, cando alguén goberna, ter claro que cal é a súa política cultural, pero a política cultural actual é cero. Non é só cero, sino que destrue absolutamente todo o que estaba con anterioridade. Pois se cargaron a unha banda municipal de 125 anos. E é un exemplo, pero é así. E se cargaron o vizosísimo, non conseguiron acabar con él, pero intentaron desmantelar a actividade teatral. Que eu saiba, non houbo ningún tipo de apoio á nosa música propia, aos grupos e os creadores ourensás, nin que decir ten, por exemplo, da actividade artística, dos novos artistas, aí está Pruden, por exemplo, pero dos nosos, dos artistiñas ourensás, onde está? Quen se acorda desas persoas? A mí me parece que sobre todo o desmantelamento e a infravaloración do que somos gracias ao que fomos e o que queremos ser, pois é o máis destructivo que se pode coñecer ou recoñecer en ninguna cidade do mundo. Eu non creo que ninguén que chegue a un goberno dunha cidade ou de calquera institución é quen de destruir do xeito que aquí se fixo. É nocivo, é nocivo. Se vos parece a todas, damos unha volta a ese acabou a cultura do lacón con grelos, e dicimos, magua, que acabou unha boa cultura ben alimentada, que ten todas as proteínas, se ten os legumes, se ten de todo, vale? Porque iso é unha absoluta, vamos, barbaridade. Compañía residente nesa época dourada de cultura, a importancia de ter unha compañía, de fornecer, de crear. Agora mesmo está transcorrendo a Miteu, o Festival de Teatro Universitario. Máis de 20 días de programación e para min son esta xente de Sarabela, son como aldea gala, non? O sea, se Seixalbo é unha aldea gala, os de Sarabela son outra aldea gala que resisten agora e sempre, non? Levando tal. Conseguiron botar abaixo a Moti con toda a miña mágoa, con toda a mágoa de todas, pero seguen resistindo Fito, o Festival de Teatro Internacional, e sigue resistindo a Miteu. E é rendible, e é vivo, e é maravilloso que chegue, esta chegada así, que empezan os días máis longos a luz, e que de súpeto iso sexa sinónimo de teatro na rúa, de teatro universitario, de teatro de base, de teatro profesional, mesturando, de teatro libre, de teatro comunicativo, do poder da palabra, non? Porque xa non falamos só de teatro, tamén falamos de poetas, e falamos de palabra, e falamos de liberdade, e falamos de comunicación, e falamos de sermos auténticas. Non podemos ser auténticas se non sabemos de onde vimos, se non se la con grelos. Non o sabemos, non podemos avanzar se non sabemos que somos galegas, que vivimos aquí, e cales son o noso pasado. Avanzaríamos en falso, absolutamente. Os que denostan esa cultura do lacón con grelos, sin embargo, apostan pola, digamos, cultura do cocido madrileño. Sí. E iso o que revela é que ao fronte do goberno municipal hai un grupo de colonizados que ademais teñen autoodio ao país e o expresan non só con cuestións como esta, que creo que os deixa claramente en evidencia, senón na aniquilación de elementos culturais que foron, ademais, sobranceiros e que poñan tamén a lingua no primeiro plano. Estou falando, por exemplo, de actividades que se facían con nenos de 0 a 6 anos, non? Falamos de inmersión lingüística. É xente que odia a lingua, odia o país, odia todo aquilo que arrecende a país, non? E isto é un problema, porque estamos falando de bárbaros, non? Bárbaros no sentido despectivo da palabra, non de estranxeiros, que tamén.
Fíxose moitísimo durante o goberno de coalición. Isabel tivo a fortuna de ser concelleira de un goberno que lle deu desde logo a cultura, o que colocou a cultura noutra dimensión, en outro plano, e agora por comparación podemos ver canto bo se fixo a respecto do nada que se está facendo agora. Eu creo que esa tamén é pois a mellor imaxe que podemos ter daqueles que digan efectivamente de que rematou a cultura do Lacón con grelos. Cantidad de cousas nas que ademais había manifestacións culturais de todo tipo en distintos espazos, cultura para todos e para todas, que ese é o elemento central. A cultura non é para unha elite, non, a cultura é para todos e para todas. E cultura popular, cultura, bueno, pois que ten, digamos, o que non encaixa, digamos, grosso modo, non? No que a xente entende como unha cultura popular, pero cultura para todos e para todas. E iso é o que nós temos que recuperar necesariamente, non? Porque se somos capaces de facer iso, estaremos permitindo que a xente se achegue de novamente á cultura, a xente volva a consumir cultura e a cultura volva a gromar en unha cidade que en un momento da súa historia foi Atenas de Galiza e imagino que non sería por acaso. Como decía Nate, viva a cultura do Lacón con grelos. A mí, na verdade, que me pilla un pouco xoven, un pouco desmadrado tamén, o mellor, pero recordo ben, e hei de decir que aqueles anos, probablemente para moita xente, foron un clásico de... Como é? Non sabes o que tes ata que o perdes. Porque eu lembro concertos, tanto eu como Diego, estamos na escena do punk rock, eu lembro concertos, e tú lembrarás, de feito nós tocamos xuntos nas prazas, do Casco Vello, no Pabellón, no Xardín. Eu lembro por activa e por pasiva, de feito. O que decía antes de recuperar espazos, por primeira vez ben posta, abriuse os festivais, por exemplo. É que eu lembro daquelas do noso rollo, xente que viña de fora e decía, hostia, pero... Sí, que sorte tedes, aquí tedes pero que hai aquí? actuacións. E había grupos de metal, grupos de punk rock, grupos de ska, había grupos a barrer e tocaban na cidade. E tocábamos tamén. Tú sigues nela, sabes mellor desto que a min. Eso non se volatilizou, eso sigue estando aí. Sí, claro. Eso sigue estando aí. Cando foi o último concerto con grupos da cidade? Na rúa. É que me acordo algún... Non me lembro. É que parece mentira, parece impensable. E xa estaba, naquele momento estaba. Me acordo na praza do lado da Praza do Trigo, non sei, entre a Praza do Trigo e a Praza Maior, ali era un concerto. Nada, Madalena, sí. Logo da que está lo de Sacoiarce. Tampouco me lembro como se chama esa. Tamén había concertos de punk, no Pabellón. Bueno, tú sabes máis sobre isto, pero que dá para pensar. Sí, estaban todas, sí. Ocuparonse as prazas. Hoxe as prazas están ocupadas por parasois. Parasoles e mesas e cadeiras. Daquelas estaban ocupadas por grupos de música. Sí, chegabas... Eso tamén fala da relevancia que para nós tiña e ten a cultura. E da xente que se paraba a mirar, da xente que coñecías de outros lugares e viñan xa de perfeito, quedaban uns días, había un movimento distinto. E o que falaba antes da cuestión e o retorno económico desas actividades, pensade no Derrame Rock. No Derrame Rock enchíanse os hotéis e as persoas que tiñan os seus negocios na zona e en Ourense enteiro, bueno, pois nos parabenizaban, nos decían que gracias porque Ourense estaba poboado de persoas que nunca terían vido Ourense se non for con motivo de, non? Pero non só no plano musical e de música para xente máis, digamos, máis nova, non? Sino que intentouse, como decía Luís antes, facer unha cultura de 0 a 100, de 0 anos, con actividades para os recén nacidos ata 100, e calquera veciño ou veciña de Ourense tiña algunha actividade destinada a ele.
porque eu creo que fíxose naquel momento unha certa planificación e un proxecto cultural con xeito. Sí, consciente. Consciente, con xeito. Porque hubo un traballo moi importante das persoas que evidentemente tiñamos as responsabilidades, pero de unha organización e de todo un tecido asociativo e creativo, musical, teatral, artístico, que colaboraba. Pois porque se lle daban espazos, non? Bueno, ti sabes facer isto, non? Bueno, pois o representante político o que ten que dar os espazos e apoiar para que aqueles que saben facer algo pois o fagan. Claro, e acondicionar, como se fixo o auditorio para a sala Pego, non? Esa sala onde crianzas de Ourense puidesen consumir cultura na súa lingua, cultura para elas, non? E iso... porque falabas, Luís, da lingua, non? E ti tamén falabas, Isabel, que se facemos cultura para nós, para consumirmos nós. Claro, nós temos unha lingua e a lingua tamén é cultura. E non podemos, está moi ben que veña, pois eso, xente de fora, tampouco temos que retroalimentarnos. Está claro, aquí en Ourense actuou Cris Aixa, por exemplo, tamén que actuou Cris Aixa. Claro, quero decir, que problema hai? Absolutamente no. ningún, ao contrario, porque precisamente se a nosa cultura ten un valor é que unha cultura aberta ao mundo e a que nos proxecta no mundo. Non só que nos poidamos recibir a aqueles que están aportando algo desde o plano artístico en xeral, sino nos poder tamén participar nese proxecto que a cultura eu creo que tamén ten unha característica que é pois integradora do mundo, non? Para min que haxa músicos que pois fan a súa música en Ourense en inglés, pois non pasa absolutamente nada, como falamos, por exemplo, do éxito grandísimo que están tendo as Tanxugueiras, non? No último festival, e a xente cantaba en galego, non tiña ningún... Esas barreiras mentais as poñen aqueles que teñen un descoñecemento absoluto e que ao final son pois eles mesmos os que non teñen autoestima. E o que quixeron foi rematar coa autoestima de toda unha cidade. E iso é terrible. Non conseguiron, evidentemente. Fíxate, Isabel, que a xente pronuncia fantásticamente ben Tanxugueiras. Sanxenxo xa lle dá máis problemas. Pero Tanxugueira, moi ben. Efectivamente, nós concebimos a política cultural como un conxunto no que ten cabida a multiculturalidade e que é absolutamente esencial. A multiculturalidade significa riqueza, diversidade. E non hai nada máis rico. E por eso tamén é moi importante, e tamén falamos nós no noso proxecto de concello desta cuestión, de que algunhas entidades culturais, como pode ser a Universidade Popular, dea tamén un salto na oferta que fai, non? E sexa un elemento social e integrador, que creo que tamén probablemente sexa un papel sobranceiro que teña que xogar no futuro, non? Por tanto, hai moitas persoas que se achegan a Ourense. Ourense ten que ser un concello acolledor, donde as persoas que veñen de fora se podan mergullar, podan sentirse como na súa propia casa, se enriquezan eles da nosa cultura e nos poidamos enriquecernos da súa cultura. Eu creo que é absolutamente fundamental. E, por tanto, o galego non é unha barreira, sino precisamente todo o contrario, é apertura. Esa idea é o que nos pode pôr no mundo, porque é un dos nosos elementos diferenciadores. E a nosa cultura ten que aportar, non copiar, non mimetizar. Non, o de ser galego é como a idea de galaxia, non? De aquí, fum, sen límites, non? E sen barreiras, sen fronteiras e retroalimentar. A cultura é diálogo tamén, non? E entón, pois aí están en constante emerxencia e continuo. Pero eu, por exemplo, como ourensá, estaba orgullosísima de que fose neste concello no Concello gobernado en coalición que nace esa iniciativa de youtubeiras, por exemplo, non? Que é unha iniciativa que colle as redes, que colle a lingua e que quería impulsar a creatividade das mozas e dos mozos, non? E que eso nacese, pois,
fose unha iniciativa, non? De alguén de Ourense que puxese en marcha para todo o país, e foi maravilloso. E aínda continúe, non co apoio do goberno, pero sí noutros afortunadamente, noutros concellos, noutras entidades locais, iso é fabuloso, porque iso é alimentar, e iso é educar, e iso é cultura. E iso naceu, bueno, agromou aquí, non? E entón iso é fenomenal. E entón, ese espazo apego, non? Que xusto agora que son consumidora de teatro infantil e eses youtubeiros, eu teño esa nostalgia, non? De recuperar e de volver a impulsar iso. Respecto ao teatro infantil, eu creo que ademais é unha das, digamos, ideas que de alguna maneira lideraban ese proxecto cultural no goberno municipal era crear novos espectadores. Non hai mellor xeito co investimento nos pequenos. Aí estás investindo para o futuro. Entón, dende 0 a 15 había absolutamente todas as semanas había actividade teatral ou do ámbito escénico para as crianzas. Estabas a crear espectadores. Moitos ainda o lembran, e agora botan en falla todo aquelo, pero eso é o mellor investimento. Cando falamos de o gasto en cultura, é que en cultura non hai gasto. En cultura sempre hai un investimento. Quen considera a cultura como un gasto é que está errado de raíz. Ou utilizar frases como quen quera cultura que a pague. Pero que me está contando? Pero depende que tipo de cultura. Claro. Eso de que non o ve como un negocio. Que non vai traer a Jennifer López porque o ve como un negocio. E logo, claro, Jennifer López nin ven ninguén. Quen fale de gasto de cultura é, sinceramente, quen o ve todo como unha iniciativa privada. A cultura sempre é un investimento, e un investimento de futuro. Sí, e coidado, que esa cultura non é un investimento de futuro, te o dixeches, non é a curto prazo, é a longo prazo. O sea, non nos educaron nun mes, nos educaron ao longo dos anos e nos seguimos educando e nos seguimos reeducando. E o mesmo pasa coa cultura. E esa educación ten que permanecer, non? Falaba Luís da Universidade Popular. Esa formación ten que ser permanente, pois de 0 a 100, porque aprendemos sempre, non? E permitir en espacios como a Universidade Popular que a xente socialice, participe en actividades de todo tipo e que eles mesmos xeneren necesidade de facer esas actividades tamén fora, pois é o que dinamiza unha cidade, a actividade cultural dunha cidade. A mí no de gasto en cultura, cando vía esa palabra, o sea, me arrepiaba, dicía, como gasto? Na cultura nunca é un gasto. En xeral, na actividade municipal, nada debe ser un gasto. Se non é un gasto estrafalario, como os hai. Sí. Porque están... Dou fe que sí. Non hai necesidade, eso sí é un gasto, porque non ten repercusión social, pero no plano cultural é sempre un investimento. Estás devolvendo a cidadanía o que a cidadanía ten por dereito. Claro, para as que creemos no desenvolvemento intelectual das persoas, sí, claro que non é un gasto, sempre un avance para adiante, un enriquecemento en xeral, pero claro, estamos falando de ver quen considera, quen quere e cree nas persoas e quere considerar o seu desenvolvemento como algo e quen xa directamente que é un gasto. Entón, de que clase de xente estamos falando? Pero eu me pregunto con licencia, en Ourense hai actividade cultural? En Ourense agora mesmo hai cultura? Non, en Ourense... Digamos, cultura xerada desde a responsabilidade municipal. Porque cultura hai, por sorte, porque hai persoas que manteñen ese acceso prendidas a ese lume, non? Pero promovida ou alentada ou, cando menos, non
denostada pola política municipal do goberno actual? Non. Decía moi ben Pruden, cando se concibe a cultura como un negocio, claro, eso non é compatible, non, ca visión que nós temos da cultura, que é precisamente de enriquecemento persoal, enriquecemento humano, de democratizar, non, a sociedade a través da cultura. Claro, se tú organizas festas polos barrios, pero lle das unha cantidade importante do horario público ao promotor que organiza as festas, bueno, acabase convertindo nun negocio para unha persoa en concreto. E iso é denostable desde calquera punto de vista. Sin ningún tipo de planificación, porque Ourense na actividade festiva ten, dende logo, o ten moi fácil, porque ao sermos unha cultura tradicionalmente agrícola, o noso ciclo festivo anual está, pero calcado ao que é o ciclo agrícola, non? E as nosas festas máis importantes pois son, dende logo, maio, agostos, verao e Nadal, por tradición cultural, nin máis nin menos, non? Cando o tes definido, tes que aproveitar esas festas para encardinar todo un programa cultural e festivo, pero con xeito. Eu teño claro que, por exemplo, os magostos, que é unha festividade importantísima na nosa cidade, xeraba o que nos chamamos o outono cultural, ou no Grao, que se establecía unha actividade cultural grandísima, non? Pero non só celebrar o viño e as castañas, o chourizo e tal, sino que o que falábamos, había outono fotográfico, FITO, Festival de Cine, os intercambios culturais como o programa Oralidades. Todo iso se encarrinaba nun programa, porque había unha política cultural. E o que un botón falta é unha política cultural. Podes en algún momento estar de acordo ou non con determinada política cultural, pero que haxa unha política cultural, que haxa algo no que algún xeito de programar e de facer as cousas, pero que non. A actividade cultural eu non a vexo por ningún sitio. No, ademais, estes desertores do arado, porque no fondo é o que son, acaban convertindo festas tradicionais en un auténtico esperpento, ou cando menos tentaron, non? Porque querían facer dos mallos unha especie de fallas a la ourensana, o Samaín acabaron convertindo en unha festa máis propia del imperio que de outra cousa. Bueno, pois ao final acabas no Nadal todos son luces. Acabas comprobando que detrás deso, do envoltorio, debaixo do envoltorio non hai absolutamente nada. Non hai nin proxecto do país, nin hai proxecto cultural, nin hai proxecto de concello, nin hai absolutamente nada. E todo eso acaba se reflectindo en ideas máis ou menos rocambolescas, ocurrencias. Sí, falando do Nadal, para mí me parece gravísimo, non? Que traian animais que nin sequera viven o Nadal. Sabes, que en plan, son un reno, quero participar en Ourense. Encantaríame poder pasear polo asfalto de Ourense para alegrar a cativas e cativos que non o necesitan. É que é maxia, non é. Vale, se queres ligarte a que ese Nadal, esa maxia, ese... Non? Pois lígate de outra maneira. Crea. Non debuxes de verdade. Non necesitábamos eses animais. Me parece que xa co tema das árbores, non, de cortar árbores en Ourense, que necesita árbores máis que nunca, e sobre todo porque estamos a día 2 de maio e vai moitísima calor, necesitamos árbores, necesitamos coidar o noso ecosistema. Eso tamén é cultura. A defensa do noso patrimonio natural é cultura, é patrimonio. Claro, e poñelo en valor. Esas árbores senlleiras que temos en Ourense, ese catálogo, poñelo en valor. E seguir cultivando. Pero que xa non é só iso. Se non coidas o noso medio, vives del, porque necesitas unhas temperaturas para poder pasear.
necesitas árbores, necesitas vivir e poder respirar. E iso é cultura. O que non podes facer despois, non podes pedir que unha persoa que non teñen un equipo de goberno que non ten unha sensibilidade cara ao seu propio medio de onde viven, como forman parte dese ecosistema, como van ter unha sensibilidade cara ás festas, os ciclos e crear un tecido cultural e unha programación cultural. É dicir, non hai proxección de futuro. Hai proxección egoísta e momentánea, presente, pero non hai esa proxección de vou deixar e que o recolla outro. Non é para min, para buscar eu o rendemento electoral, non, é para deixar que flúa, porque eu quero esta cidade e quero ese fluir. Non é un proxecto personalista. E entón iso que fai é empobrecer e fagocitar. Falábamos do Lacón con grelos e volvemos a eles, o sea, os principais fagocitadores da cultura, pois non sei que comerán, hamburguesas, non sei, pero, dende logo, ben compría uns garabanzos ben feitos. Si eu, recollendo un pouco tamén o que dicías ti, Nate, que me parece moi importante, que tamén todo dentro da cultura o que é a normalización lingüística do galego, que eu creo que é algo transversal que ten que formarse a través da cultura, de moitas cousas, pero sobre todo a cultura, e que dende que temos a Jácome gobernando, desapareceu totalmente o calquera actividade ou calquera, xa decías ti, co proxecto Youtubeiras, por exemplo, que naceu dende a normalización lingüística de Ourense e desapareceu totalmente, que ao final son para unha iniciativa que nace, que é a parte dirixido a xeracións mozas que agora mesmo son as que se precisa tamén dar un impulso con todo o tema do galego, pois que o apego, que pareceme importantísimo para dende que eres pequeno ter eses espazos de socialización tamén en galego, non só de, si temos unha obra de teatro en galego, que é moi importante, pero que eu poida estar con persoas da miña idade que falen galego, pareceme imprescindible para poder despois eu seguir vivindo en galego, porque senón... Empoderarte na lingua, creer que é importante, non que é esa rara, non? Inclusir, ser inclusivas, non? Na túa lingua. Cando chegamos ao goberno municipal, cando o Benega comezou a formar parte do goberno da cidade de Ourense, non existía o Servizo de Normalización Lingüística, creouse esa praza, e, dende logo, o Servizo de Normalización Lingüística participaba en todas as actividades culturais, festivas e educativas do Concello e facía o servizo de normalización para todos para todas as concellerías. Agora, eu creo que si dende o papel institucional os propios representantes máximos deste Concello non utilizan a nosa lingua como así é por dereito, pois que podemos esperar? Claro, eso xa demostra total e absolutamente cal é a súa intencionalidade. A súa intencionalidade de transformarlos nun remedo de cidade americana do tamaño de Ourense, e isto digo con coñecemento de causa, porque, eu sei das ideas de toda esta xente desde hai máis de 30 anos, facer de Ourense algo que non é, e dai daquelas tempestades estes lodos, non hai... E o grave é que nos podemos pensar que esta é unha cuestión que foi, o sea, que xurdiu así, que por inercia ou por vagancia ou por... Non, eu creo que hai unha estrategia, certa estrategia, mal entendida, pero unha estrategia de traballar a saltos de mata e este pseudopopulismo, trampismo, referencias a outros tipos de goberno, pois como porían a altura de Gil e Gil ou de aqueles concellos, a imitación e ter como modelo e a competencia con Abel Caballero, cousas deste estilo que dis, pero imos ver, un gobernante que estea pendente de todo isto, eu creo que non pode, non goberna, fai outra cousa, fai espectáculo. Non hai cultura
pero si hai espectáculo, moito espectáculo. O mellor estamos ante a maior das performances da historia. Pois sí, Temos a cultura diante dos nosos ollos e non a estamos vendo. Sí, eu creo que tamén é un pouco de pan e circo, Sí, totalmente. A ver, eu cando estamos en plena crise enerxética, a cultura non, é sociedade, quero dicir, nós somos cultura, calquera cidadá é cultura, ten uns hábitos, polo tanto, ten cultura, ten educación, polo tanto, ten cultura, e a min, ás veces, cando chega o Nadal, me dá a sensación de que me tratan como un mosquito, non? Que me prenden moitas luces, non? Para que me achaique a eles, non? E entón, realmente, non sei, ás veces me quedo así como, necesitamos iso, en plena crise enerxética, xente que non ten para aquecer a súa casa en Ourense, familias que están pasando mal, que fogares que o están pasando mal, e é necesario realmente, por moita luz LED de baixo consumo que sexa, non sei, sabe? A mí me xeneran tantas preguntas como cidadá e como espectadora dun espectáculo ao que non fun convidada e o que non sei se quero participar nel, non? É moi difícil circunvalar toda esa iluminación, non? Cando, que fermosas son as estrelas, non? Quero dicir que se proxectasen ou vese para ver a boa iluminación, non? Pois non o sei. Quero dicir que sí, que é importante, imagino que o comercio e o consumo está relacionado. Ves, aí sí que se argumenta o retorno económico, e noutros ámbitos non se argumenta que hai tantas contradiccións. Se utiliza o mesmo argumento e o contrario en 3 días, que un non deixa de sorprenderse no sentido de, bueno, e entón, que por onde imos a ir hoxe, non? É o que todos moitas veces pensamos de que está a suceder na nosa cidade. Desde o punto de vista da sustentabilidade, desde logo Ourense non se caracteriza por ser un concello proactivo na loita contra o cambio climático e a descarbonización, non? Xa non só por o tema das luces LED, que ao final, bueno, ti podes pôr 1 millón de luces, pero eso non vai a iluminar a gran oscuridade que hai nesta cidade, non? Podes engañar en un momento dado, pero cando se apagan as luces, ao final, a realidade é a que é, non hai outra, non? E despois o que falabades da lingua, claro, estamos falando de un concello, neste caso de un goberno galegófobo, que xa non é que non utilice a lingua, xa non é que non cumpla as ordenanzas das que nos temos dotado no concello, sino que ademais deturpa a lingua. Deturpa a lingua, nin tan siquiera é quen de respetar os nosos topónimos. Ourense é Ourense, por máis que queiran, non é Ourense, é Ourense. E, bueno, pues, ante iso, a verdade é que é moi difícil loitar, pero non hai mal que 100 anos dure, tampouco o corpo que o resista, é certo, pero eu creo que ten que producirse un cambio a partir do día 28 que lle devolva a dignidade a este pobo, e que permita que elementos como o noso patrimonio material e inmaterial, a nosa lingua, sexan os eixos vertebradores do Ourense do futuro. E, de feito, falando de cambios, eu creo que xa podemos ir con... Bueno, xa vimos como esta situación é un pouco desalentadora, pero, bueno, que se pode verter luz sobre a situación. Entón, bueno, falar un pouco de que necesidades ten a cultura en Ourense, que como vemos son moitas, pero, por exemplo, pois, Cigala, ti falanos dende a música, que necesidades ves agora mismo que fan falta en Ourense para... Pois, bueno, o que falaba un pouco Isabel antes, pues darlle un pouco de apoio a xente que está traballando na cultura musical, que son, como decía Luis tamén antes, completamente autoxestionados durante un montón de anos. Eu, por exemplo, levo tocando con bandas desde que teño 15 anos, xa choveu bastante, 20 e algo máis. Sempre, o apoio sempre foi, menos naqueles momentos que estaban eles, que sí que nos chamaron para tocar e sí que fomos remunerados dun xeito bastante
bastante ben para botarnos un cable e seguir un pouco adiante no noso camiño, que quizáis pois, a esperanza daquel tempo foi o que fixo que ainda segamos insistindo e autoxestionándonos e facendo as cousas tirando cara adiante, ainda que atopes trabas no camiño, porque si se atopan trabas, porque ás veces pois, tes tentado pois, organizar algún evento con bandas de outros lugares, de outras cidades, como tema de intercambio, toco aquí, ti tocas alá, eso sempre se fixo. E te poñen trabas de, pois, neste lugar ti non podes tocar, neste espazo aquí non hai espazos para tocar, de feito, polo pouco apoio da cultura, moitas salas de concertos desapareceron, só temos un par de lugares onde tocar, que tampouco son os máis axeitados, pero como son os dous que hai, pois tampouco a xenda está repleta incluso con máis dun ano de espera. E, bueno, e como podemos, pois seguimos, pois, porque é o que nos gosta facer, é o que sempre nos gustou a min, por exemplo, e as compañeras da miña banda, que temos esa esperanza e seguimos, pois, tirando cara adiante. Pero, xa cho digo, de un xeito completamente heroico, por decirlo de algún xeito, vale? E pouco máis, pois sí que me gustaría, pois eso, que se dese un pouco máis de apoio, visualizar un pouco máis o que é o problema, dende a visualización do problema podes atopar a solución, ou polo menos as ferramentas para leválo a cabo, e nada, e que se vexa que hai moita cultura, moitas bandas, moita xente que sabe facer cousas nesta cidade, porque aparte non só é a cantidade, é a calidade, e eu sei no dende os que temos os pés na terra, sabes? Que coñecemos xeracións que xa estiveron antes, rapaces que veñen por de diante, os que veñen por detrás, que valen moito. Nos juntamos nas jam sessions do Ourense moitas veces e ver rapaces que queren facer cousas. Eu, pois, moitas veces tamén teño tocado en varias bandas, a xente me dice, Cigala, por que non tocas con nós e tal? E dice, pois claro que sí, sempre me gosto de aprender e de ver a xente que sí que vale, ya que o está intentando, ya que ten a ilusión de facelo. E claro, e ver o que o fan sin ningún tipo de apoio, pois imagínate se nos botaran unha mão dende as entidades. Claro, eu creo que é necesario, por unha parte, eso, visibilizar que hai un problema, que existe cultura musical en Ourense, dende Ourense, que hai un problema de que agora mesmo non se están dando os medios para que se poidan dar, non? Non sei se, bueno, Pruden tamén dende as artes plásticas, non sei se queres dicir que crees que se necesitaría ou que crees que fai falta en Ourense. Sí, eu creo que o primeiro é que pisar o freo, dar a volta e acelerar en dirección contraria, respetando os límites de velocidade, non como Baltar, pero totalmente en dirección contraria. Eu teño algo que simplifica moi ben o que son as artes plásticas para este concello, que é absolutamente nada. E aparte podes comprobar, se vedes o cartaz das festas de Ourense 2022, vedes que se fixeron con Canvas. Canvas, para que non o coñezades, é unha web aplicación que hai internet na que tú podes facer deseños con uns modelos, letras e debuxos predefinidos, pois para teu uso particular, para teu negocio, o que sexa. Por suposto, isto é moi respetable, que duda cabe que se tu tes un negocio e queres facer algo xeitoso, pois bueno, cada un que fa o que quere, tamén podes contratar a alguén, pero bueno, podo entenderlo. Eso sí, pareceme canto menos cuestionable que haxa por aí adiante unha tenda que este anunciando pois unhas novas ofertas ou un bar que este anunciando un novo cóctel co mesmo deseño, os mesmos debuxos, as mesmas letras que as festas da cidade. Tendo en conta o que pasaba antes pois había concursos pos cartaces do Magosto, do Entroido, e joder, con eso moves a xente pois tamén pode tomar como vou probar a facer algo distinto, vou a ver se o consigo, ou se gaño este concurso. Por suposto, moitas veces se presentará moita xente, non o gañes, pero tú o fixeches igual. E pois a miña proposta para o cartaz do Magosto de Ourense, pumba, e o subes ás redes. Quen sabe, alguén pode verte e contratarte para o que sexa. É que é unha profesión, diseñador gráfico, diseñadora gráfico, é unha profesión, e ti non podes denostar profesións. Claro, quero dicir, que unha persoa que teña certo descoñecemento ou incluso sin ter descoñecemento e sexa doado utilizar ese tipo de programas, eu entendo perfectamente, non todos sabemos utilizar o Photoshop ou a tablet.
Eu entendo perfectamente. E hai xente que, tal como está a vida, tampouco está con todo o poder económico para andar contratando a diseñadores gráficos. Eso tamén o entendo, ainda que a mí me pese porque tamén viví un pouco deso. Pero que o Concello da cidade faga esas cousas, é para dicir, hostias, a onde vamos a parar? E logo, máis alá deso, dese exemplo dos cartaces, por exemplo, eu atrás quixen probar ca cerámica, non teño onde. É que non teño onde. Creo que na Universidade Popular tiñan cursos de cerámica, ala foi, o carallo. Hai cursos que dan artistas, xóvenes, non teñan apoio institucional, ao final, o mellor non consiguen encher certo cupo, pois é que igual non son capaces nin sequera de financiarse os gastos dos materiais que necesitan para dar esos cursos de cerámica. Entonces, que pasa? Que eu en Ourense non podo ir a cerámica. Teño, por exemplo, unha amiga en París que vai a un curso de cerámica e, bueno, seguro que hai... De feito, vin ali un montón e esta xente, bueno, é que a mí me parecería unha fantasía poder facer cerámica, pero aquí en Ourense non podo. Sí. E quen di cerámica, di grabados con linóleo, di serigrafía, en que hai algún sitio nos que pode, pero son sempre iniciativas particulares, como pode ser o Cabalo Fosforito, que ali sí que pode facer serigrafía. Pero, que pasa co Concello? Cal é o apoio? Eu, o que creo que os artistas que hai, porque hai moitos, e non só xente de Ourense, aquí temos a Failde e ven xente de toda Galiza. O que hai que facer é deixalos facer e apoialos. É que non se necesita máis. Non é que haxa que poñeros a pintar murais no Concello, nos interiores. Que tampouco se trata deso, pero que necesita... Eu viví un tempo en Suiza. Eu tiña colegas que estudaban ali nas escolas de artes, que había varias. Eles tiñan acceso a edificios onde facer a súa actividade sempre que querían. E o podían expoñer ali mesmo. E falamos de todo tipo de arte, instalacións, videoarte, cadros, todo tipo de arte. Eles tiñan acceso a eso. Pues nós non temos acceso a eso, ahora mismo. Espacios onde expor, claro, sí, que é moi importante. Se non tes onde expor non vas a vender, non vas a... Que artista se pode financiar un torno para linóleo? 600, 1000 pavos, quen pode pagar? Bueno, pero a xente. Eu fixen linóleo aquí na Universidade Laboral, no instituto, e creo que nunca volví a facer. Mira, hai un dato que creo que é demoledor e demostra o grau de destrucción da cultura na que está instalado este goberno, porque xa non é que non fagan cultura, é que destruen o pouco que hai. Non? E iso é terrorífico. Non? Falábamos da Universidade Popular. A Universidade Popular, en plena pandemia, chegou a ter casi 2.700 matrículas. Unha auténtica barbaridade. E estamos falando aproximadamente de 80 empregos directos. E referíndonos aos momentos máis duros da pandemia. É dicir, seguiron tendo actividade, seguiron tendo moitísimas matrículas. Eso permitiu que moita xente vexa aí a posibilidade pois, de socializarse, pero outra tamén de adquirir novas habilidades que lle podan abrir a porta no mercado laboral. De formarse. E iso é absolutamente importante. Nós, en relación con esta cuestión, eu xo plantexaba antes, para nós é unha cuestión central. Nos creemos que hai que dimensionar a Universidade Popular. Tamén con ese aspecto ao que antes me refería social, non? Pero, volvendo un pouco ao que ti plantexabas, eu creo que o que necesitan os grupos, o que necesita Diego, o que necesita Pruden, o que necesitan as súas colegas, basicamente son, primeiro, que o Concello poña as infraestructuras ao seu dispor, con todas as facilidades do mundo. Que o Concello sexa facilitador de infraestructuras para eles, a marxe das infraestructuras institucionais. Que o Concello acompañe. Acompañar significa facilitar. Facilitar a través pois, de unhas ordenanzas que non supoñan un menoscabo para as economías prácticamente inexistentes destes grupos, que significan volver a recuperar a calle para esta xente. Non? Por tanto, como nós fixemos, por certo, cando gobernamos, Isabel pode explicarlo perfectamente, pedir o auditorio significaba para a maior parte dos colectivos sociais, culturais e de todo tipo, ter o auditorio, unha sala no auditorio, a coste cero. Eso hoxe non está acontecendo. Por tanto, non estamos falando só
de la subvención, non? Que é probablemente o máis doado, a cultura de la subvención. Non é certo. Esta xente non subsiste polas subvencións. E máis, se fora polas subvencións, morrerían de inanición. Morrerían de inanición. E necesitan, ademais, novos espazos. Eu, en todo caso, se despois temos tempo, falarei de cal é un pouco a nosa proposta en relación con novos espazos para a cultura. E remato. E a min, outra das cuestións que me parece absolutamente fulcral é a visibilización. A visibilización destes grupos, do traballo que levan facendo desde tanto tempo, porque, ao final, iso que acaba provocando é que haxa, primeiro, moita xente que coñeza o moito ben que se está traballando aquí a nivel cultural e, segundo, outra moita xente que se poda incorporar, que coñeza a Diego, que teña pois intención de poder facer algo a nivel musical, bueno, eses contactos entre a xente. A min a visibilización me parece tamén que é esencial e iso faise desde a promoción tamén institucional. Pídome. Vale, eu tiña anotado o de favorecer a autoxestión. Hai camiños creados, hai que desbrozar simplemente para que poidan seguir circulando. E teño notada, ti falabas de apoiar, eu tiña o verbo crer, non? O infinitivo crer. Crer nos creadores, nas creadoras e na creatividade da cidadanía. E desbrozar o que durante estes últimos anos se foi pechando e deixar os camiños libres. Deixar os camiños libres para que volva a fluir, por exemplo, cousas que quedaron na escuridade, nesa noite de pedra, e que sigan fluindo, non? Que siga fluindo, por exemplo, a Moti, que fose simplemente un pesadelo, pero que siga fluindo, que sigan fluindo a danza, que siga fluindo tamén a música de todo tipo, tanto en clave de cámara como a música de paixón e de ruido, non? Que a música que nos encha, non son espazos pechados, senón tamén en espazos abertos, e que nos encha tamén a palabra. E creo que a visibilización é fundamental, e creo que a creación dunha xenda onde se publicite, non? Creada dende o Concello, creo que vai ser moi difícil, non? Onde, pois, que pasa en Canedo, que pasa en Seixalbo, que pasa no Couto, e que pasa tamén, non? Que ofertamos, que oferta o Concello, que pasa nos locais, que está pasando neste outro, e que ese fluir, esa comunicación para visibilizar, non? Para que eu, como cidadá, como espectadora, poida dicir, pois mira, teño isto, non? Entón, tanto entidades pequenas e privadas, como pode ser calquera local, non? Que oferte un recital de poesía ao vivo, non? Como pode ser tamén un local de concertos, como pode ser unha rúa, como pode ser o salón dunha casa. Todo iso hai que visibilizalo, poñelo en valor e axendalo para que se visibilice, non? E, sobre todo, iso, crer na autoxestión, non? Por exemplo, se unha escritora escribe un conto e o autoxestiona, e así de valente nestes tempos, o Concello que ten que facer é apoialo. Pois ese libro, o mellor, ten que estar nas bibliotecas municipais, por exemplo, non? Estou falando do caso... Ulas bibliotecas municipais. Ulas bibliotecas que tamén son parte da nosa cultura, non? A ver las ailas. Sí, é curioso, non? E fan un traballo. E eu creo que, por exemplo, esta biblioteca Nós foi un oasis para todas. Foi así como... Non hai nada, pero podo ir ali, e ali é como... E podo falar, pode haber ruido, pode haber... A biblioteca non é un espazo de silencio, de señoros con gravata diván, non? A biblioteca é un espazo vivo, e se está no barrio é un espazo vivo de barrio, onde dende crianzas ata as aboas e os avós van, non? Igual que os mercados, non? Os mercados son cultura. E temos mercados fechados na cidade de Ourense, e ese mercado pode vertebrar música, pode vertebrar teatro, pode vertebrar arte, pode haber exposicións, pode haber palabra, pode haber poesía, pode haber danza. Eu adoraría, vamos, non sei, descolgarme dos finchos dos tal, non? O sea, quero dicir, hai escolas de música, hai escolas privadas, hai escolas municipais, pois ten que haber un fluir, hai que desbrozar, amigas.
Mira, simplemente un pequeno apunte. Estando total e absolutamente de acordo co que acabas de decir e acabas de darme facer aportacións que creo que son moi interesantes. Non esquezamos que o modelo, porque nos falamos de que non hai modelos, sí que ten modelo este goberno, eu creo que... O antimodelo. Clarísimo, non? É un modelo, primeiro, de privatizar a cultura, intentou no coauditorio, por eso nos falábamos de por ou dispor dos grupos que fan cultura en Ourense, as instalacións públicas, porque o modelo deste goberno municipal é privatizar os espazos públicos. E iso tamén hai que dicilo alto e claro. Sí, outra cosa, eso leva a que se teña medo a palabra, non? Eu creo que privatizando o que se fai é pechar, coutar, cancelar, censurar. E temos que crear, hai que crear foros de debate. Eu podo saber máis dun tipo de cultura, porque a que máis me agrada ou que a que máis me consome, ti podes consumir outras cousas, e por que non debater e eu achegarme a túa e ti pasarme o que a mí me falta, non? Entón, crear foros entre diferentes axentes culturais, non? Que dicir, dende deseñadores ata novas tecnoloxías, bueno, novas tecnoloxías, chamarse novas tecnoloxías, pero bueno, ata músicos, ata... Vale, creo que fai falta eses espazos. E o Concello ten, creo que, instalacións propias como para que se abran e se creen esos foros de debate, non? Hai infraestructura creada, pero hai que abrila, aireala, saneala e deixar que flúa. A ver, gobernar non é doado, Vos lo digo, por propia experiencia. Gobernar un ámbito como a cultura é bastante complicado. Pero si tes a responsabilidade de gobernar, tes que artellar ese proxecto de goberno. E que lle pido ao goberno, a un posible goberno, a participación dun goberno a futuro, que cando menos teña unha folla de ruta. E esa folla de ruta, eu na primeira liña poría non, e empezo con un non, que non se debe comezar como un non, non impedir que o que se fai dende distintos ámbitos se xa coartado. Esa é a primeira. E a segunda, aproveitar, achegar, acoller a todos aqueles que están dispostos a participar de forma creativa e, digamos, co compromiso tamén de que esa participación vai a ter un recoñecemento, e estou falando non só un recoñecemento de moi ben, sino un recoñecemento económico, porque o traballo cultural non é un traballo gratuito. Hai profesionais, as persoas teñen que vivir, non? O sea, o de, bueno, pois eu conto contigo e colaboras, non. Esa participación, pero tamén co compromiso de remunerala do xeito adecuado. Moita xente di, mira, ves e non, o traballo é traballo. E a xente da cultura está desenvolvendo un traballo que ten que ser recoñecido e remunerado e non impedido. Claro, é que o Concello ten que ser respetuoso. A Casa do Concello ten que ser respetuosa cos creadores e cos creadoras e recoñecer un traballo. Pero cando menos xa ni siquiera impedir que aqueles que fan ese traballo de motu propio e que o fan pois porque creen nelo. Vos decía antes que gobernar é difícil e gobernar no ámbito da cultura é complicado. Pero si quen goberna non cree no que está facendo, dende logo que o traballo é inxente, incómodo e non productivo. Eso é evidente. Unha cidade e toda a súa veciñanza é un grupo heteroxéneo de persoas e contentar a todos é difícil, non? Pero si aquelo que proxectas e programas está cando menos baseado nuns criterios que sexan claros e coñecidos, cando menos axuda, contribúe a crear esa cultura. O problema é cando non hai
hai unha é antipolítica, non é a política, é antipolítica. Eu reivindico a política, o sea, por supostísimo, quero decir, mal do que di, no, eu non vim aquí a facer política. Como? E entón que pintas aquí? O sea, tú eres un responsable político. Por lo tanto, exerce a túa responsabilidade, non? O sea, non te escudes bueno, non, e gobernar é un reto, e eu, dende logo, parabenizo e agradezo a todas as persoas, algunhas das cales estades aquí, que participades nunha lista electoral en tempos tan difíciles e complicados, porque é de valentes. Malos tiempos para la lírica, que decía aquel. E é de persoas xenerosas, vos lo digo de verdade, vos e xenerosos, porque non é, na actualidade menos, un ámbito doado, hai que tragar moitos sapos, e moitas veces, e tamén o recoñezo, hai momentos nos que é imposible chegar a todo e chegar xa. Decíame unha señora, e remato, empecé con unha anécdota e remato con outra, unha señora que eu non coñecía absolutamente de nada na Plaza do Ferro. Era o Nadal, aquel famoso das Raíñas Magas. Bueno, en fin, eu recoñezo que aquilo creou moita controversia, pero eu recoñezo que se fixo así, e se fixo con un criterio, que era elexir os mellores deportistas do ano, e eran as 3 mulleres. Pero, bueno, a señora viu que a cousa me chovían críticas por todos, e me atopou, e eu non a coñecía. Na rúa o sea, na Praza do Ferro, e me di, neniña, ven, mira, ven, ai, ti vas par moi a prisa, correr moito, tú tens que botar o freno, porque sabes que pasa? E a expresión, pois, non sona ben, pero di, ás veces, algunha xente quere merda, e o mellor hai que darlle o que quere. Digo, miren, gobernar efectivamente é atender a maioría dos cidadáns, pero se gobernar é renunciar aos teus principios, o que consideras que é o teu traballo para unha institución e para a veciñanza no seu conxunto, é mellor non estar. Por eso, digos que dende aquí quero parabenizarvos a todos os que formades parte da lista electoral do BNG, porque sodes realmente uns valentes. Pero mira, Isabel, bueno, son consciente de que efectivamente, primeiro, contentar a todo o mundo é materialmente imposible, non? Eu creo que o que hai que ter é unha folla de ruta e un proxecto claro de concello, non? E nós temos un proxecto transformador. Si fora así, a maior transformación producida en un concello, e neste caso no Concello de Pontevedra, non se teria producido, porque cando toman a decisión de penalizar o centro da cidade, choveulle absolutamente de todo. Si naquel momento o que, digamos, a túa guía é o cortoplacismo electoral, bueno, non me vou a meter aquí en este Belén porque agora non é o momento, igual nas eleccións me penalizo. Non, hai unha folla de ruta, hai un proxecto, un está convencido de que ademais ese proxecto vai a transformar a realidade, vai a permitir que mellore a calidade de vida das persoas e para adiante. E eu xa dirixido a ti, Luís, que para que digas xa cales son as propostas ou que propós, bueno, con toda a problemática que estamos vendo que hai en Ourense, pois cales son as solucións pois que aporta o BNG ou que, bueno, cal é a proposta de goberno? Bueno, nós temos, xa dixen antes, para nós a cultura é un elemento central, fulcral, e ademais un eixo transversal a toda a acción de goberno, até o punto que nos damos o rango á cultura que a cultura merece. E a cultura vai a pasar a depender directamente da vicealcaldía. Non estamos falando de unha simple concellería, no mellor dos casos, hoxe non hai nin concellería de cultura, hai un esperpento de concellería de artes e festexos. Non, vai a depender directamente da vicealcaldía e, ademais, desde unha visión, como se dixo aquí, claramente transversal. Bueno, nós, evidentemente, vamos a recuperar as achegas para as entidades culturais, pero vamos facelo, ademais, da forma que hai que facer as cousas, con obxectividade. Este goberno municipal cargouse o Plan Estratégico de Subvencións para poder facer o seu antollo
bueno, sin ningún tipo de control o que lle apetece, non? Un goberno, por certo, e un alcalde que denostaba as subvencións nominativas acabouse convertindo no gran adalid das subvencións nominativas, cosas veredes, non? Nós, por tanto, tamén, e en relación co que falábamos antes de colocar as persoas no centro da política, de recuperar os espazos para a cidadanía, de humanizar as cidades, nós tamén modificaremos a ordenanza de ocupación de vía pública para permitir que poda haber actividade na vía pública e que esa actividade da vía pública esa vía pública podan utilizar a coste cero e con todas as facilidades da administración todos os grupos e entidades culturais. Nós vamos a convertir o actual, o edificio antigo da biblioteca na gran Casa de Cultura de Ourense. Creemos que Ourense necesita un espazo no que as entidades culturais podan relacionarse e teñan ali a súa casa, unha casa que ademais vai a ser autoxestionada. Nós simplemente vamos a pôr ali o espazo, vamos a dar todas as facilidades, pero despois serán as entidades as que se autoxestionen. Vamos a reforzar o auditorio para evitar o que se pretende facer, que é privatizalo como espazo público, o servizo da veciñanza, o servizo das entidades culturais. Abriremos con carácter inmediato o espazo Busquiños. Esta foi tamén unha obra importante, digo obra no sentido etimolóxico da palabra, non? No sentido de que eso permitiu que moitos grupos puderan ter ali locais de ensaio. Un dos problemas que tendes, ou un dos grandes problemas que tendes é non ter un espazo para poder ensaiar, tendes que buscarvos a vida ali onde podedes. Pois o Concello ten que facilitar tamén eses espazos. Apoio polos grupos de Ourense, darlle visibilidade. Recuperaremos tamén e abriremos con carácter inmediato o Museo Municipal de Ourense. É unha auténtica vergoña que o principal espazo museístico de Ourense, que alberga 1230 obras de artistas ourensáns, estea pechado. Que están noutros museos importantísimos do mundo. E non nos contentamos só con abrir o Museo Municipal. Imos abrir o Museo Municipal, imos darlle o valor que ten, pero ademais imos engadir a Casa das Cadeas para dimensionar o Museo Municipal e que sexa o mellor museo municipal non só de Galiza, senón de todo o Estado. Queremos facer da Bella Cadea tamén un espazo multifuncional. Isto é algo sobre o que debatemos tamén moito. Había moitas propostas de facer aí un hotel balneario. Nós creemos que a Bella Cadea, e tamén temos exemplos do que está pasando en Lugo, porque tamén hai que beber dos proxectos vos que se están facendo en outras latitudes, sin que eso sexa algo mimético. Non hai necesidade de importar, pero sí de coñecer o que se fai en outros espazos, en outros territorios, de facer da Bella Cadea un espazo multifuncional. En definitiva, para nós a cultura é importante, porque dentro do paradigma no que se está ahora mismo construindo esta nova Europa, as novas cidades de Europa, estamos falando da nova Bauhaus. A nova Bauhaus leva implícita a relación entre cultura, entre dinamismo cultural, entre patrimonio cultural e a política verde. E isto é algo que nós aprendimos na nosa recente viaxe a Bruselas, en donde nos puidamos dar conta de que aí fora hai un mar de posibilidades inmenso que ben aproveitado colocaría Ourense na vanguarda das cidades europeas. E aseguro-vos que non estou exagerando nada. Pero para iso temos que sair desta política pequena, da política de asfaltar rúas, que hai que facelo, evidentemente, de contratar orquestas. Nós non renunciamos a ter festas, tivémolas, e Isabel foi, ademais, artífice, por certo, e moi boas, non? Pero temos que pensar nesa política con mayúsculas, na política en grande, na política da colaboración institucional e da relación entre concellos. Eu estou convencido que, se facemos iso, estaremos pondo a primeira pedra para que as veciñas e veciños de Ourense recuperen a autoestima e orgullo de ser de Ourense. Eu creo que sí, eu creo que sobre todo é tamén crear unha cidade que sexa amena, que sexa, boa cara as novas xeracións que veñen, que a xente queira quedarse, eso que dicías tamén de recuperar orgullo, de dicir que eres de Ourense e que non che miren coa cara de pena como, que tedes aí montado, e que sexa algo para estar orgullosos, que
as persoas tamén que nos imos estudar fora, que iramos volver e vivir aquí, e non que cando vexamos todo de fora, agora mesmo, con como esta situación, digamos, buf, que temos en Ourense e que gusto sair un pouco da cova e ver que siguen existindo cousas e que teñamos ganas de volver e de estar aquí, non? E de eso, é que é como recollendo un pouco todo o que dicíades, pois que en Ourense obviamente hai canteira, porque hai moita xente artista, hai xente que estuda música, hai xente que estuda artes, hai xente que estuda teatro, hai grupos de teatro, quero dicir, xente que fa a cultura aí, falta, pois, darlle un pouco as, non? Darlle espazo, non? Entón, bueno, Deixar soñar. E despois, se me permites, e xa prometo non falar máis, xo apuntaba antes Isabel, eu, desde logo, síntome absolutamente orgulloso de pertencer a unha organización que se chama Bloque Nacionalista Galego, cos seus acertos, cos seus erros, que os temos. Creo que aprendimos dos erros, ou polo menos intentamos aprender dos erros para non volver cometelos, pero fixemos tantas cousas ben cando tivemos a responsabilidade de gobernar que a min a verdade é que me produce unha enorme satisfacción e, por tanto, recuperar o ciclo festivo, recuperar aqueles eventos culturais que nos fixeron referenciais, non só en Ourense, non só en Galiza, sino fora das nosas fronteiras, desde logo tamén vai ser unha bandeira da nosa acción de goberno. E quero felicitar, agora que está aquí Isabel, xa o teño dito moitas veces, por o moito e ben que fixestedes en momentos complicados. Fixemos o que tiñamos que facer, no que creíamos e o que nos comprometimos diante da cidadanía cando aceptamos ser candidatos do BNG e fomos refrendados polos seus votos. Eso é gobernar, nin máis nin menos. Bueno, pois moitas grazas a todos por participar hoxe aquí. Espero que, bueno, aparte de falar da situación mala, que ao final eu creo que puxemos un pouco de luz, que queda luz ao final do túnel, que siga habendo cultura en Ourense, que é posible, pero bueno, é posible, isto estáse mantendo, como dicíamos antes, están aínda sobrevivindo, pero tampouco é que poidan sobrevivir moito máis, entonces a ver se os podemos rescatar xa e podemos facer eso, que siga habendo un futuro de cultura en Ourense, non? Entón, bueno, moitas grazas a todos e Poderán cortar todas as flores, pero nunca poderán rematar coa primavera, non? Entón, cortaron moitas flores, pero a semente queda e agromará nun futuro. Eu, dende logo, estou convencida de que así será.